A sesión ordinaria do Pleno do Concello de Boqueixón, o sea, 17 de xullo, son as 20:35. Antes dos puntos do día, vamos a ver unha declaración institucional sobre o acceso ao servicio de taxis do Concello de Boqueixón ao aeroporto Rosalía de Castro Lavacolla. Actualmente, no aeroporto de Santiago operan 7 aerolíneas a 29 destinos, tanto dentro como fora do Estado español, soportando a maior parte do tráfico aéreo de Galicia, con 3.537.445 pasaxeiros e 4.818 toneladas de mercadorías no ano 2023. O 2 de abril de 2020, o BOE publica o cambio de nome do aeroporto, que pasa a denominarse Santiago Rosalía de Castro, para poñer de manifesto a relevancia da escritora máis representativa da lingua galega, con motivo do 180 aniversario do seu nacemento, e reivindicar así a súa memoria, a súa contribución á literatura europea e a súa loita pola recuperación e forxa de identidade de Galicia. Pese a isto, é coñecido popularmente como aeroporto de Lavacolla, dada a súa proximidade ao lugar compostelán da Lavacolla, Salgueira. Aínda así, unha boa parte das pistas de rodaxe e aterraxe sitúase fora deste concello, ocupando o terreo das parroquias de Loureda e Moqueixón e de Pereira, no concello de Opino. O acceso a este aeroporto depende en gran medida do transporte privado. No caso do transporte público, está conectado por varias líneas de autobús e conta con parada permanente de taxis. Actualmente conta con 29 licencias de taxi para operar neste punto, das sedes do Concello de Santiago de Compostela. Dado o volume de operacións que transcorren neste terminal, é moi frecuente ver taxis de outras localidades que achegan viaxeiros ao aeroporto. Isto resulta especialmente gravoso para os taxistas do Concello de Boqueixón e Opino, que a pesar de que o aeroporto se sustenta maioritariamente en terras dos seus concellos, non poden recoller pasaxeiros na terminal dada a súa localización no Concello de Compostela. Isto non sempre foi así, xa que os taxistas de Boqueixón e Opino chegaron a ter recoñecido o dereito a operar na terminal de Santiago de Compostela. O Concello de Boqueixón declara o total apoio ao sector do taxi deste concello, polo que respecta a problemática existente na recollida de viaxeiros no aeroporto Rosalía de Castro Lavacolla. Así, a Corporación Local do Concello de Boqueixón propón a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, instar ao Concello de Santiago de Compostela a que autorice aos taxistas do Concello de Boqueixón para que poidan deixar de recoller os viaxeiros no aeroporto de Lavacolla Rosalía de Castro, con calquera procedencia ou destino. E segundo, instar a Dirección Xeral de Mobilidade para que efectúe a tramitación administrativa que corresponda, en atención a executar a autorización do Concello de Santiago, para que os taxistas do Concello de Boqueixón poidan prestar servicios no aeroporto de Lavacolla Rosalía de Castro sin ningún tipo de restricción. Ben, pasamos ao primeiro punto do día, do orden do día. Sesión ordinaria do 15 de maio de 2024, aprobación da acta da sesión. Ten a palabra o señor interventor. Como xa vos dixen, un erro na redacción de acta, entón non nos deu tempo a cambiarlo, por eso non se mandou, entón se propón que o deixemos sobre a mesa ata a vindeira sesión. Sí, podemos hablar que non hai ningún convite que se faga así. Queda sobre a mesa. Pasamos ao punto 2, entonces, Plan Estratégico de Axudas e Subvencións do Concello de Boqueixón para o período 2024-2026. A aprobación do plan. A figura do Plan Estratégico de Subvencións ten a súa regulación xurídica xeral no artigo 8 da Lei 38/2003 do 17 de novembro xeral de subvencións, que establece a obrigatoriedade da súa redacción, norma de carácter básico según a disposición final da primeira da mesma lei, ao dispoñer que os órganos das administracións públicas ou calquera ente que propoña o establecemento de subvencións con carácter previo deberá concretar nun plan estratégico de subvencións os obxectivos e efectos que se pretenden coa súa aplicación, o prazo necesario para a súa consecución, os custos previsibles e as súas fontes de financiamento, supeditándose en todo caso ao cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria. O artigo 8 da LGS ten o seu desenvolvemento no Real Decreto 887/2006 de 21 de xullo, por lo que se aproba o regulamento da referida Lei Xeral de Subvencións, que no seu artigo 12.1 dispón cal será o contido destes, concretando nos seguintes aspectos.
obxectivos estratégicos que describan o efecto de impacto que se espera lograr coa acción, liñas de subvención nas que se concreta o plan de actuación, réxime de seguimento e avaliación, resultados da avaliación dos plans estratégicos anteriores. De conformidade co artigo 22.2 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, a competencia para a súa aprobación corresponde ao Pleno do Concello. Conforme ao artigo 22.1 da LGS, o procedimento ordinario de concesión de subvencións é de concurrencia competitiva. Con todo, o propio apartado segundo deste artigo establece os supostos taxados en que cabe a forma de concesión directa. O procedimento para seguir no primeiro caso regúlase con detalle na normativa, non así no procedimento de concesión directa. En o artigo 28.1 da LGS menciona dous posibles leitos, a resolución de concesión e o convenio de colaboración. De acordo co artigo 22.2 da LGS, poderán concederse de forma directa as seguintes subvencións: as previstas nominativamente nos orzamentos xerais do Estado, das comunidades autónomas ou das entidades locais, nos termos recollidos nos convenios e na normativa reguladora destas subvencións. A efecto do establecido no parágrafo anterior, enténdese por subvención prevista nominativamente nos orzamentos aquela en que, polo menos, a súa dotación orzamentaria e beneficiaria aparezan determinados nos estados de gasto do orzamento. O obxectivo desta subvención deberá quedar determinado expresamente no correspondente convenio de colaboración ou resolución de concesión, que en todo caso deberá ser congruente coa clasificación funcional e económica do correspondente crédito orzamentario. Aquelas cuxo outorgamento ou contía veña imposto á Administración por unha norma de rango legal, que seguirá o procedimento de concesión que lles resulte de aplicación de acordo coa súa propia normativa. E con carácter excepcional, aquelas outras subvencións en que acrediten razóns de interese público, social, económico ou humanitario, ou outras debidamente justificadas que dificulten a súa convocatoria pública. As liñas de actuación estas foron ordenadas por áreas de actividade. En elas obsérvase que se contemplan subvencións en materiais que son competencias municipais. A avaliación do PES corresponde ao período 21-24 e está prevista para o terceiro trimestre de 2024. Infórmase favorablemente o expediente cos seguintes pronunciamentos. Primeiro, aprobar o plan estratégico de axudas e subvencións do Concello de Boqueixón para o período 24-26. Segundo, aprobar o anexo ao plan estratégico de subvencións do Concello de Boqueixón para o período 24-26 que contén os plans estratégicos das distintas áreas e servicios do Concello de Boqueixón. Terceiro, dispoñer a súa publicación na Base Nacional de Datos de Subvención como Sistema Nacional de Publicidade de Subvencións e de Axudas Públicas no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e no portal de transparencia normativa do Concello de Boqueixón en calquera outro medio que se considere oportuno. Cuarto, a regulación contida nas bases de execución do orzamento anual manterá a súa vixencia, de xurdir contratacións entre as mesmas e o PES por ter este último un carácter obligatorio específico, terá carácter preferente na súa aplicación. Quinto, os responsables dos servizos ou das áreas xestoras dos expedientes de subvencións farán constar na proposta de aprobación das bases da convocatoria ou na convocatoria se esta fose independente, que o crédito previsto, a liña estratégica, os obxectivos estratégicos a conseguir, o réxime de control e seguimento e a modalidade de concesión están previstos no PES. Sexto, se con ocasión de modificacións orzamentarias se pretendese introducir algunha liña de subvención non prevista no PES, deberá previo simultaneamente modificarse justificándose en cada caso a modificación. Nos casos de actuacións nas que non se teña previsto unha convocatoria en réxime de concorrencia, deberá quedar justificada na documentación de formación do orzamento anual, a tramitación de concesión directa, quedando delimitada aos postos que regula o artigo 22.2 c da LXS. Non obstante, se a condición non concorrencia xa estivese prevista e justificada no PES, a justificación dos efectos orzamentarios queda limitada a que xa se fai anualmente das subvencións nominativas. Aquelas subvencións de escasa contía que poden xurdir no transcurso da vida do PES
que non estean previstas no mesmo e non supoñen aumento de contía prevista no PES do servizo da área, non requerirá unha modificación do PES sempre que estea dentro dunha das liñas estratégicas previstas. Séptimo, non será necesaria a modificación do PES nos supostos de modificación de liñas de subvención existentes cando a modificación consista na variación do importe asignado a unha subvención da liña ou partida de imputación do gasto, sempre que o resto dos componentes da mesma permanezan sen cambios, feito que este deberá quedar acreditado no expediente por parte do centro xestor correspondente. Oitavo, se os ingresos fiscais da Administración do Estado tivesen unha evolución negativa, as entregas á conta pola cesión de tributos e fondo complementario de financiamento se reducise no marco temporal do PES, farase un axusto das dotacións contidas no plan, agás que o Goberno Municipal considera axeitado manter as contías que se reflictan no PES das áreas e servizos. E noveno, o PES formará parte da documentación que conforma o orzamento anual e as dotacións contidas no mesmo serán as previstas no PES xuntamente coas modificacións que este tivese. Para deter isto, damos a palabra ao señor Maguiris. Ben, boas tardes. Antes de entrar neste punto 2, quixera decir que creo que é a primeira vez que hai un alcalde accidental que é de Pousada e un xefe da oposición que tamén é de Pousada. Entón, bueno, despois desta chanza, imos o punto 2. Ben, o punto 2 trátase sobre o plan estratégico de axudas e subvencións PES do Concello para os anos 2024 ata o 2026. Este plan é imprescindible, é obrigatorio. Os concellos, previamente á concesión de subvencións, están obrigados a que exista este correspondente PES e a incluílo no orzamento municipal. O plan previo data de xullo do ano 21 ata xullo deste ano. Basicamente, pois, trata sobre distintas subvencións en convocatoria pública en réxime de concorrencia competitiva ou non competitiva, nominativas ou ben, digamos, de réxime de concorrencia directa. Hai un erro aí no artigo 10, onde no punto de financiamento que di período 24-24, que di que por 24-26. As subvencións que se prevén no PES 24-26 para o noso Concello, digamos que se engloban, que se, digamos, reúnen en 6 áreas, non? Que son política social, educación, deporte, cultura, participación cidadá e promoción económica. Política social son as axudas de emerxencia, 4.000 euros ano, que son axudas directas pelo informe do departamento correspondente. En canto ao ámbito da educación, son dúas subvencións a AMPA e ao CPI, a AMPA 3.000 euros ano e ao CPI 600 euros ano. En canto ao ámbito do deporte, subvención ás escolas deportivas de Boqueixón Vedra con 15.000 euros ano. En canto ao ámbito da cultura, subvencións nominativas nos orzamentos municipais, a Asociación da Filloa del Estedo, 4.500 euros ano, a Asociación do Entroido de Sergude, 1.000 euros ano, a Asociación do San Cidre, 1.000 euros ano, ao programa Ponlle Música, grupos de música tradicional do Concello, 4.500, un total de 4.500 euros ano, programa de relato curto Xosé Neira Vidas, 920 euros ano, programa Paisaxes de Boqueixón, concurso de fotografía, 350 euros ano. Estes tres últimos son de concorrencia competitiva. No aspecto da participación cidadá, as asociacións sen ánimo de lucro serían 15.000 euros ano, un importe máximo de 1.000 euros por cada unha delas, en modalidade de concorrencia competitiva. E a Asociación de Persoas Xordomudas, 1.000 euros ano. Hai aí outro erro que se fala dun período 2024-2027, teria que poñer 24-26.
promoción económica, que sería o último punto, son as subvencións para o fomento da natalidade e a padriñar xardineiras en réxime de concorrencia non competitiva. 8.000 euros ano, 400, 500 por cada un dos pícaros, e para os maceteiros 920 euros ano por vales de 10 euros. Ben, no noso grupo non imos poñer trabas, quizáis o de apaliñar maceteiros un poquinho máis digamos que se podería ver, pero o resto de puntos teñen toda lógica pola nosa parte, non? Por lo tanto, solamente dicir que é un documento técnico que despois cada subvención que se saque ten que ter o seu, digamos, as súas bases, e en principio, por a nosa parte, imos votar favorablemente neste punto 2. Ben, ten a palabra o señor Iglesias. Moi ben, pois como xa se dixo tamén por parte da presidencia desta sesión como por parte do señor Eiris, pois este é un documento de obligada redacción e aprobación que ven referido na Lei Xeral de Subvencións, e o que ven a recoller é a garantía xurídica pois dunha serie de subvencións e de axudas que xa se están dando por parte do Concello de Boqueixón aos distintos ámbitos da parte económica e social do noso Concello, tanto en política social, deporte, cultura e demais. Entonces, xa non vamos a engadir nada máis porque penso que xa quedou perfectamente explicado, e tamén, como dixo Iván, pois claro, cada unha das subvencións que vai a saíndo pois irá nas súas bases determinando os requisitos e as condicións que hai que cumprir para solicitalas e executalas. En todo caso, pois isto ven a demostrar, bueno, pois unha aposta deste equipo de goberno pois pola colaboración con os nosos veciños, con as nosas entidades, co deporte, ca cultura, bueno, pois para contribuir á mellora do benestar e da calidade de vida dos veciños e das veciñas de Boqueixo. Vale, ten a palabra o señor secretario. No, só quería aclarar que as cuantías, as cantidades que aparecen no anexo do PES non é de obrigado cumprimento, é dicir, é a través dos orzamentos como se desarrolla o PES. Inclúese como anexo porque se incluyen outras subvencións ou estas mesmas con outras cantidades, o que se fai é modificar o anexo, ou todo o anexo, ou a parte do anexo que afecta. Por exemplo, axudas natalidades, que en vez de chacante de 8.000 euros, que de poñerse 15.000. Se modifica só iso. Ben, pois procedemos a votación entonces, votos a favor. Vale, unanimidade a favor. Pasamos ao punto 3. Decretos da Alcaldía editados entre 1 de maio e 30 de xuño de 2024. Toma de razón pola Corporación Municipal. Ben, o Pleno do Concello de Boqueixón toma coñecemento sucintos decretos da Alcaldía aprobados entre 1 de maio e 30 de xuño de 2024. Artigo 42 do Real Decreto 2568/1966 do 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. A disposición dos señores membros da Corporación estes decretos, así que pase a palabra ao señor Eiris. Por nosa parte, nada que puntualizar, xa se temos alguna aclaración xa solicitamos por escrito. Punto 4. Reparos de legalidade suspensivo de tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención entre 1 de maio e 30 de xuño de 2024. Ben, o Pleno do Concello de Boqueixón toma coñecemento de que non se emitiron reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa dictados entre 1 de maio e 30 de xuño de 2024. Pasamos a mocións municipais, punto 5.1.
Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o mantemento dos servicios postais nos meses de xullo e agosto no Concello de Boqueixón. Ten a palabra o señor Iglesias. Muy bien, muchas gracias. O Servicio de Correos do noso Concello ven registrando nos últimos anos diversas queixas por parte da veciñanza sobre un funcionamento deficiente onde as cartas non chegan ou tardan moito en chegar, ou sobre determinados recibos de impostos que tampouco chegan aos destinatarios finais cos conseguintes prexuicios para os contribuintes. Neste sentido, o Goberno Municipal está a desenvolver un proxecto de numeración digital que permitirá aos carteiros e carteiras poder chegar con exactitud a calquera domicilio gracias a que todos eles van a estar xeorreferenciados. Actualmente o servicio de correos está a ser prestado por 3 carteiros que distribúen a correspondencia entre as distintas parroquias de Boqueixón. A oficina postal atópase nunhas dependencias municipais cedidas gratuitamente ás Sociedades Total de Correos e Telégrafos. Nos últimos anos tamén estamos a sufrir unha merma no número de carteiros durante o período estival, o que afecta sensiblemente á calidade do servicio a prestar. Para este verán do ano 2024, durante o mes de xullo, están a desenvolver o traballo dos carteiros e está previsto que no mes de agosto o traballo de reparto e oficina de todo o Concello sexa levado a cabo por unha sola persoa. A prestación do servicio en condicións de precariedade repercutirá negativamente nos tempos de reparto e mesmo quedará correspondencias sen repartir ata mediados ou finais do mes de setembro. Por exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Boqueixón presenta a seguinte proposta de acordo. Solicitar ao Ministerio de Facenda e Función Pública e á Sociedade Estatal Correos e Telégrafos que dote de persoal suficiente ata o número de 3 carteiros para manter a normalidade na prestación do servicio do Concello de Boqueixón. Ten a palabra o señor Iris. Con respecto a este quinto punto 1, que é a moción que traen, ben, outra chance, eu creo que nunca trouxeron tantas a un pleno, 2, non? Bueno, que é algo positivo, non? Ben, con respecto a ela, ya saben que imos a apoiala, como non pode ser de outro xeito, pero tamén lles digo que desde o inicio da miña exposición que son pouco ambiciosos nas peticións. Eu creo que moi pouco. Imos a analizala pormenorizadamente. Non é nada novo o que acontece en Boqueixón co servizo de correos. Non é un problema estacional ou desta época do ano. Vostedes, na propia exposición, recoñéceno abertamente, xa que din. O servizo de correos ven registrando nos últimos anos, non nos últimos meses, senón nos últimos anos, diversas queixas da veciñanza. Eu casi engadiría, ou diría mellor, múltiples ou numerosas queixas. Aproveitando esta moción, engaden que están a desenvolver un proxecto de numeración digital que pouco ten que ver coa esencia da cuestión que traen hoxe para este trámite, que é o mantemento dos servizos postais nos meses de xullo e agosto deste ano. Seguen dicindo que a oficina postal radica nunhas dependencias municipais, que é certo, cedidas gratuitamente, certo. A isto habería que engadir que a cesión produciuse no ano 2015, cando o señor 2017, cando o señor Rajoy estaba no goberno de España. En concreto, a publicación nas redes, para ser exacto, da nova ubicación da oficina de correos municipal foi o 23 de marzo do ano 2017. No período, seguen dicindo vostedes, que no período estival haberá unha merma no número de carteiros. Traballarán 2 en xullo e 1 en agosto, como case nos últimos anos. Falan vostedes dun servizo deficiente todo ano e dende fai anos, pero só reclaman persoal para estes meses. Non piden un local en condicións para os traballadores e usuarios e tampouco falan de incrementar o horario de atención ao público, que é de 1 hora diaria, de 8:30 a 9:30 de luns a venres, que non sei se será a hora máis axeitada. En conclusión, é importante manter os servizos existentes, pero non o é menos pedir unha mellora dos mesmos. Con isto, basicamente, está ben.
pero creemos que hai que ser máis ambiciosos e poderíanse sumar algunhas outras cousas, como que se amplíe, porque, por exemplo, hai oficinas como a nosa, que non son técnicas, que abren, como a de Vedra, abren, pois, creo que 2 horas e media aproximadamente, creo, ahora mesmo non o sei exacto. E o local, pois, é o que é. Entón, pois, digamos que como goberno e como oposición, pois, estaría ben facer unha moción conxunta na que se pida, eu creo, todo isto. Con isto non quero dicir que se engada aquí nada, quero dicir que está ben feito, pero que non está de máis que se sumen algunhas outras cousas. Bueno, agradezco, señor Iris, as súas aportacións. Se ben é certo que a cesión que se fixo por parte do Concello do local que está aí sito nas dependencias de Protección Civil, entendo que foi así por ser un local céntrico e porque este o máis a man para a maioría dos veciños e veciñas de Boqueixón. Lógicamente, para todos sería moito mellor que houvese un local máis grande, con mellor local, e tamén sería moito mellor, lógicamente, que tivesen unha atención ao público pois máis prolongada. Este problema que detectamos foi nos transmitido polos carteiros a principios deste mes, cando presentamos a moción, e o que pretendemos é que no verán, pois, bueno, non se vexa mermado cando menos este servicio. Sí que estamos de acordo con vostedes en que o servicio é deficitario, que debería haber máis carteiros, etc. Pero eso pues, quedaría para outra moción ou para unha moción conxunta a presentar máis adiante. Se lles parece. Sí, podemos hablar de nada máis. Ben, pois procedemos á votación. Por favor. Vale. Pasamos á seguinte moción do Grupo Municipal do Partido Popular, punto 5.2, sobre a execución das obras da Rotonda del Estedo. Ten a palabra o señor Iglesias. O Ministerio de Fomento, o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana realizou unha nova sinalización horizontal na Nacional 525 ao seu paso por Estedo, concretamente na intersección desta estrada coa DP 1202, Estrada de Vedra, e a estrada municipal que discurre cara ao campo de fútbol e o Pico Sacro no lugar de Pazos. O local non se permite o xiro á esquerda en dirección Santiago-Ourense, nin tampouco atravesar a Nacional 525 desde a DP 1202 cara ao Pico Sacro e viceversa. As vías afectadas por esta intersección son de titularidade ministerial, Nacional 525, provincial DP 1202 e municipal Rúa Pico Sacro. Esta nova sinalización supón unha modificación sustancial para o acceso ás súas vivendas dos veciños das aldeas de Migueirós e Vilar, así como para o tráfico que atravesa o Estedo desde e para Pazos e Vedra. O Ministerio, que ostenta as competencias sobre a Nacional 525, ten redactado un proxecto de rotonda nese entorno que permitiría o tráfico en todas as direccións nesta intersección. Con as informacións que ten o Grupo Municipal do PP, este proxecto está pendente de financiación a través da súa inclusión nos presupostos xerais do Estado. O 27 de maio de 2020, o Pleno Municipal de Boqueixón aprobou unha moción na que se requería ao Ministerio copia do proxecto e a inclusión da partida orzamentaria nos presupostos xerais do Estado sen ter recibido resposta alguna pasados 4 anos. O 28 de outubro de 2022, o delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, en visita ao Concello de Boqueixón, informou de que as obras da Rotonda del Estedo poderían ser consideradas como obra de mantemento da Estrada Nacional 525 sin ser necesaria a inclusión da partida orzamentaria nos presupostos xerais do Estado. O 22 de abril de 2024, o actual delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, en visita a Boqueixón, foi informado da necesidade e urxencia de levar a cabo as citadas obras. Ao mesmo tempo, incrementouse a demanda veciñal para que esta obra se realice para mellorar o tráfico e a circulación na parroquia del Estedo, e estas actuacións permitirían a reducción da velocidade no tramo urbano coa conseguinte repercusión directa que isto conleva en materia de seguridade. Por exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Boqueixón presenta a seguinte proposta de acordos.
Solicitar ao Ministerio copia do proxecto da citada rotonda de Lestedo para expoñer e informar aos veciños e poder facer aportacións ou alegacións ao mesmo. Solicitar ao Ministerio de Fomento que se consignen as partidas orzamentarias necesarias para a execución desta obra con cargo aos presupostos xerais do Estado ou calesquera outros fondos que poidan financiar a execución desta actuación. Solicitar á Deputación Provincial da Coruña a colaboración necesaria co Ministerio por tratarse dunha intersección cunha estrada de titularidade provincial para agilizar a execución destas obras. Ten a palabra, señor Iris. Moitas gracias, ben. Por respecto a esta segunda moción que nos traemos, a 5.2, sobre a execución das obras da rotonda en Lestedo, varias puntualizacións. O Ministerio fixo a nova sinalización horizontal na Nacional 525 ao seu paso por Lestedo. O que hai que preguntarse neste senso en base a que criterios técnicos. Outra cuestión é de que data é o proxecto da rotonda. No noso grupo de veciños de Boqueixón non contamos con este proxecto, nin tampouco temos información ao respecto, xa que non fomos convidados á recente reunión co delegado do goberno, nin tampouco a outra que tivo lugar co delegado previo. Din que é un proxecto que está pendente de financiación a través da súa inclusión nos presupostos e, por outro lado, recoñecen que ditas actuacións poden ser consideradas como a obra de mantenimento sen ser necesaria unha partida orzamentaria específica. Non se entende, ou sí ou non. Recentemente, o señor alcalde, nunhas declaracións, dicía el regidor requirió presupuestar los 250.000 euros que se estiman necesarios para una rotonda que, según indicó, ya está proyectada en la travesía del Lestedo. Sabemos que o Ministerio ten redactado xa o proxecto de rotonda, pero que está pendente de financiamento a través da súa inclusión nos orzamentos do Estado. 30 de 4 de 2024, La Voz de Galicia. Vostedes, por tanto, saben que hai un proxecto de rotonda, iso está claro, e que ten un custo máis ou menos de 250.000 euros, pero non dispoñen dunha copia do mesmo, non? É dicir, despois de 4 anos, dentro do ano 20 e do ano 24, non foron que, como goberno municipal, de ter unha copia da mesma e falan por oídas. Por certo, falouse coa veciñanza de Lestedo afectada pola situación e pola hipotética construcción desta. Que pensan sobre ela? En principio, na miña primeira intervención, estas cuestións á espera de que sean respostadas. Moi ben, con respecto á financiación con respecto ao proxecto, este grupo de goberno tampouco ten copia dese proxecto. Sabemos que ese proxecto existe, foi nos entregado vimos un plano do proxecto de execución e sabemos o custe estimado. O proxecto é un proxecto que redactou, entendemos que a demarcación de carreteras ou o Ministerio ou a entidade a quen lle corresponda a obligación de redactar o proxecto. Nós non o vimos, sabemos que hai, sabemos o seu custo. En reiteradas ocasións preguntouse por el, fixo esa petición por escrito, falouse co delegado do goberno. O que se nos dixo nun principio, como ben vostede recordou, é que estaba pendente de financiación a través da inclusión nos orzamentos xerais do Estado. Despois díxosenos que non era necesaria a súa inclusión nos orzamentos xerais do Estado, que podría ser considerado como obra de mantemento ou mellora da propia Nacional 525, co cal non era necesario orzamentalo. E na última reunión que estuvo o delegado de goberno en Galicia reiterámoslle a petición e a necesidade de facer esa rotonda. Esa rotonda é unha demanda dos veciños de Lestedo, sobre todo dos que máis utilizan esa vía. Lóxicamente non se lle enseñou nin se lle consultou nada aos veciños se non temos un proxecto ou unha documentación que amosar. O espírito desta moción é tratar de implicar a todas as administracións que están inmiscuídas nesta rotonda. É dicir, hai unha carretera da Diputación, a Diputación ten que mollarse neste sentido, porque hai un acceso bastante malo dos coches que veñen desde Vera e que van para cara a Ourense ou Santa Cruz e que van cara a Santiago, bastante malo,
Tamén o Concello, por suposto, para os veciños da zona da parte de arriba da carretera e para o Ministerio, que é o principal responsable de que esta obra non este executada, que é unha obra que se plantea directamente sobre a carretera nacional. Por lo tanto, insisto, o espírito da moción é implicar a todas as administracións e que todas as administracións pois fagan o posible. Desde o Concello o que facemos é pois, pedir o proxecto, pedir a financiación, unha vez que teñamos o proxecto, poder opinar, lógicamente, e unha vez que podamos opinar e nos deixen dar a nosa opinión ou facer as nosas aportacións, pois que o proxecto se execute canto antes. Ben, simplemente unha puntualización final. Con respecto a este punto, eu creo que en 4 anos é tempo bastante suficiente e hai formas de, entre aspas, presionar no Congreso, Senado, etc., os senadores e congresistas do Partido Popular de aquí da nosa comunidade para que se tramite isto como tema prioritario. Así como se levan outras cousas, eu creo que se considerasen que é prioritario, eu penso que sí, que teria que ser, vamos, podría inclusive presentarse como moción nas instancias que lles digo, non? Por lo tanto, o proxecto eu creo que se pode coñecer por ese tema, porque hai formas de que se tiren as cousas, non só aquí, non só dende o Concello, tamén dende a Xunta e dende a Deputación, evidentemente tamén se pode facer moito, simplemente nada máis. Solo como aclaración que se me olvidou na miña intervención anterior, xa se presentou no Parlamento de Galicia tamén unha moción neste sentido. Ben, pois procedemos á votación desta moción. Votas a favor? Bueno, pois pasamos ao último punto do día, robos e preguntas. Que na palabra, por favor, Ben, con respecto a este sexto punto, pois un pouco rápido, creo. Ben, eu vou ser bastante breve. Neste sexto e último punto, as cuestións son: cando terá lugar a reunión intermunicipal entre Boqueixón e Vedra en relación co centro de día e mini-residencia compartidos? Esa é unha. Outra cuestión: teñen algunha proposta máis de humanización para as parroquias? E a última é con relación á senda do Pico. A senda do Pico está feita por fases. A miña cuestión é que hai zonas que hai herba, outras hai formigón, outras hai terra, outras hai unha mezcla. Entón, non sei se sería posible unificar esa senda, porque moitos peregrinos nalgúna fase destas cambianse de beira dun lado para outro, bueno, poden causar algún problema porque non está ou ben limpa ou ben o terreo, digamos, firme, non? Por lo tanto, insistir neste punto, na senda do Pico, que creo que tiña falado xa Ángela nun dos plenos previos. Por certo, en relación, non exactamente con isto, pero en relación coa parroquia de Lestedo, hai veciños que están descontentos cos desbroces que se fan nesa zona. Por lo tanto, que saiban isto, e pola miña parte, nada máis. Bueno, non sei se vai a contestar ou se contestades por escrito. A ver, como non teño información de todos os puntos e o alcalde non está, se podedes pasarme as preguntas por escrito, contestarnos para o próximo pleno, e ademais, recollendo aquí un pouco a toda velocidade, tampouco sabemos exactamente cal é a pregunta, entonces nada, se nos las pasadas por escrito, moito mellor. Queredes que vos formule ou directamente xa as paso por escrito? No, bueno, como ti queiras. No, fórmulas, mellor, sí. Teñen previsto realizar algunha mellora ou arranxo nos exteriores dos locais sociais de Serguda e Lestedo?
No caso de Sergude, o vallado de madeira está totalmente roto, deixando á vista puntas que poden causar accidentes. E no caso de Lestedo, tanto os bancos como as papeleiras que están situadas nas proximidades do local social e do parque están en moi mal estado. Dado que é un lugar frecuentado por nenos e nenas, creemos que é importante arranxar este problema canto antes. Outra. Que se vai a facer no lugar onde estaba situado o antigo parque infantil de Lestedo? En Lestedo hai unha amplia poboación infantil. Non estaría de máis ampliar o actual parque. Unha nai dunha usuaria da escola infantil mostranos a súa preocupación ao publicar nas listaxes de admisión á dita escola tanto o nome do menor como o seu número de expediente, podendo vulnerar así a protección de datos do menor. Non sabemos se existe outra forma de publicar as listaxes sen vulnerar a protección de datos dos menores. Bueno, coméntanos que o número de expediente vai... Cal é o problema que se publicou? O nombre do menor, bueno, dos menores neste caso, xunto co número de expediente. O expediente noso. Do expediente, polo que a mí me dixeron é expediente académico, polo que vai... No, expediente interno de Concello. Porque a mí o que me dicían era que ese número de expediente vai axuntado á vida escolar do menor. En absoluto. Vale. É un número propio do Concello que só se utiliza no Concello para saber onde se, digamos, almacenan no sector de documentos os datos para ver se ten dereito a prazo ou non. Vale. Pois, entonces, nada, simplemente era iso que nos mostraba a súa preocupación de... E outra nai mostra a súa indignación ao solicitar as axudas á natalidade e ao non lle ser concedida porque o pai do menor non está empadroado na mesma casa. Creemos que a situación dos pais non debería interferir nestas axudas, xa que son un dereito dos menores e non dos pais e nais. Se nas bases existe este punto, deberíase modificar para non discriminar a ningún menor. O que pasa nos casos das familias monoparentais. Nada, a ver, si é unha familia monoparental, donde está empadronada a persona que pide, que solicita a subvención. Precisamente a finalidade da subvención é o arraigo, o empadroamento no Concello de Boqueixón e o fomento do comercio local. Entón non, por iso se exixe que estén empadroados, senón non ten sentido. Están empadroados no Concello de Boqueixón pero en distintas casas. Aí xa teño que verte o expediente, pero en principio ten que ser unha unidade familiar. Se non é unha unidade familiar, non é unha subvención, non é un dereito. Era un dereito do menor. Non... Ola. É os pais, é o comercio, non se subvenciona o neno. O sea, o que se subvenciona é o empadroamento e o gasto. Tal como pon aquí, axudas á natalidade, axuda á familia para sufragar os gastos de nacemento. Nacemento, acollemento ou adopción de nenos empadroados en Boqueixón entre 1 de xaneiro e o 31 de decembro de 2024. Axuda ás familias. Vale. Quer dizer, o concepto de familia ben definido pola Lei de Servicios Sociais, entón... Quen define que poida ter un fillo que a miña parella, inda que resida no Concello de Boqueixón, ten que residir na miña casa. É a lei. Non somos nós que decir. Pero bueno, eu comprométome e se despois me pasas o dato, vemos o expediente. Que revisar un pouco. Pero se non cumple cas bases... Algunos casos que ou dos casos nos que hai dúas parexas que toda un día e non viven na mesma casa, non está Claro, porque é unha unidade familiar. Entón, ao non convivir xuntos, a legislación non o considera unidade familiar. Entón, non se pode... Eu, sinceramente, vexo que ti convives co teu fillo na tua casa, ainda que a tua parexa ou non, que non ser o pai do teu fillo, porque non ten por que ser a tua parexa nese momento, reside no outro lado.
En tal caso xa sería unha familia monoparental. Entón, quen ten dereito a solicitar a axuda? O pai ou a nai? Ou que sexa? Vale? Pero estamos falando de que neste caso non se lle concede. Isto tamén non se concedido porque en principio debe ser que a normativa indica que teñen que convivir. Iso é o que entendo eu que é porque se derogou, xa se explicou porque non está de acordo, evidentemente, de vexo lógico non ten de acordo, pero a normativa está dicindo eso, que teñen que convivir no mesmo enderezo os pais máis as criaturas da nativa. Non ten sentido. Baixo o meu punto de vista non ten sentido porque hai moitos casos que se poden En calquera separar. caso, si se lle denegou, ten dereito a presentar un recurso. Vale, pois xa de formar ten dereitos. Bueno, isto non o teño notado, pero vindo para aquí no cruce que vai de Milleiros hacia a feira e tamén hacia o campo de fútbol, a visibilidade é moi mala. Sobre todo se ves desde a feira para coller hacia Milleiros ou hacia o campo de fútbol, o seto impide a visión casi por completo. Tens que meter o muro da carretera moito adentro. Xa se falara na anterior legislatura de facer algo, pero ao final nunca se fixo. Nese punto, bueno, a semana pasada cortamos uns setos ali na parada do autobús e eses setos tamén se van a rebaixar, independentemente do que se vai a facer nese punto coa circulación e coa rotonda que hai ali, bueno, co cruce que hai ali, o que vamos a facer de inmediato si é cortar aqueles setos. Bueno, rebaixados, perdón. Vale, pois pola miña parte nada máis. Ben, pois non hai ningún máis, damos por finalizada a sesión.